Na túa época no Racing, non sei se houbo coche Ribeira Palmeira con Joselu porque non tiña carné ou algo así, me quere sonar. Sí que había o coche ese Ribeira Palmeira Ferrol, creo que de feito o meu coche xa tiña o cartel de SP, de Servicio Público, pero bueno, José Lu pois é un crack, non? Pero prácticamente vivindo paré con paré, a verdade é que só teño palabras positivas hacia él, podese dicir que era o seu taxista oficial, sí. Pregúntalle a Adri algunha historia con Dani Guiza no Atlético Sanluqueño, que claro, unha pregunta perfecta tendo en conta o de Torrente presidente, non? Unha anécdota del que creo que perdemos pois 0-3, el saleu no minuto 75 e tuvo unha ocasión, pois fallouna. E chegar ao final do partido, entraron no vestuario e virou como medio chorando, sabes? Que quen é Guiza co seu palmarés, un campeón de Eurocopa. Velo chorar, sabes? Pois impresiona, che non? Teño moitísimo respeto hacia él. Película favorita Torrente y la trila de la pescadera, tío, la que se pone a chillar, tío. ¡Torrente, Torrente! Seguindo coa brincadeira de Antón, polo actor ou actriz favorito non lle preguntache, non? Torrente, evidentemente. El tenos contado que foi unha resposta un pouco de cachondeo, que non era seria, sabes? O que pasa é que se desmadrou un pouco.